queixábase nun principio do peito, da espalda, a rama o estala cortando, se lle caeu na espalda, e supoño que son en parte daños que lle ocasionou. Estado, pois a verdade que non sabemos, iban comprobando os médicos se tiñan mobilidade nas extremidades, iban facendo as comprobacións lóxicas. Un veciño de Castrelo de Miño quedou ferido grave ao caerlle enriba a pola dunha mimosa que estaba a podar. Aínda aprisionado pola árbore, puido chamar os servizos de urxencias polo seu móvil. Membros de Protección Civil conseguiron rescatalo e logo foi trasladado nun helicóptero medicalizado ao complexo hospitalario Ourensán. Un veciño de Prado no concello ourensán de Castrelo de Miño resultou ferido de gravidade ao caerlle enriba pola dun árbore que estaba a talar nunha finca no lugar das Bouzas. Estaba só no monte cando se produciu o accidente e foi el mesmo o que puido chamar aos servizos de emerxencia. O 112 os chamou o propio home, a propia persoa que tuvo o accidente. O problema estaba despois en que eles intentaban contactar de novo con el, pero non lles collía o teléfono. Ben, se quedaba sin cobertura e no momento que había cobertura non lles respondía. Os servizos de Protección Civil e Atención Primaria de Castrelo de Miño puideron trasladado ata o punto no que aterreu o helicóptero medicalizado. Resultara mancado pola caída dunha pola dunha mimosa. Nunca perdeu a consciencia. O home está consciente, queixábase nun principio do peito, da espalda, a rama o estala cortando, se lle caeu na espalda, e supoño que son en parte daños que lle ocasionou. Estado, pois a verdade que non sabemos, iban comprobando os médicos se tiñan mobilidade nas extremidades, iban facendo as comprobacións lóxicas. O principal problema para os servizos de emerxencia foi o traslado do ferido desde o lugar do accidente ata o punto no que agardaba o helicóptero. Na finca na que se produciu o percance só se podía acceder en vehículo todo o camiño. De feito, o Servizo Médico Aéreo agardou varios minutos ata a chegada do ferido. 7 minutos. Están programados para 7 minutos e 7 minutos tardou en aterrar. Estaba xa a pista preparada con a señalización e aterrou en 7 minutos. A verdade é que chegou incluso antes que a nos. Este veciño de Castrelo do Miño está xa ingresado no complexo hospitalario Ourensán, onde arestora os médicos avalían a gravidade das súas feridas.